Este ano, durante o festival, faremos unha pequena viaxe ao redor do mundo, da man de danzas propias de diferentes zonas. Xa pudemos ver a danza tribal dos nenos infantil. E agora repiten os alumnos e alumnas de primeiro de primaria que van danzar nunha roda irlandesa. Adiante! Thank you.